Ola, son Daniel Varela, teño 10 anos e son campeón gallego de golf. Que mellor carta de presentación para este rianxeiro, que con tan só 10 anos é unha das promesas deste deporte, non só a nivel autonómico, senón tamén nacional. A pesar da súa curta idade, Daniel xa compite por toda España en torneos de adultos, onde non deixa de impresionar, chegando mesmo a brillar a gran altura e a pelexar pola vitoria con xogadores de maior traxectoria e experiencia. Aínda así, os seus comezos cos paus son aínda recentes e déronse máis ben por casualidade. Cando tiña 8 anos, empecé por casualidade. Un día o meu pai quería vir, non me quería traer, eu dixen que sí, e empecé así. Dende aquela, Daniel adestra con maior asiduidade, varias horas á semana, tanto nas instalacións do Club de Golf de Boiro de Pitch and Putt como tamén nas do Club Valderrois, equipos cos que ademais compite regularmente. Para el non é nada sacrificado, todo o contrario, as xornadas de adestramento e as propias competicións disfrutas como se dun xogo se tratara, e aí pode estar a clave do seu éxito. O primeiro, para se queres xogar ben, tens que practicar moito, porque senón vouche costar moito, demasiado. 3, 4 horas, depende do día. Conocer amigos e todo eso. Os seus adestradores falan del maravillas, destacando por riba de todo as súas ganas de aprender e o seu xogo co pad. Daniel es un niño que con sus 9 años es muy habilidoso. Tiene un movimiento, un swing que llamamos en golf, un swing muy suelto, muy agradable, tiene un impacto de bola buenísimo, tiene mucha habilidad, es capaz de jugar una bola por alto, por bajo, hace una variedad de golpes increíble y luego en el green, que es donde se determina al final, es muy bueno. Tiene una puntería espectacular y un pulso para la distancia buenísimo. Entonces, en el remate final, que es donde en realidad se gana, se dice en golf que el golpe largo te da la gloria y el corto la victoria. En el golpe corto él es muy bueno. En principio, gustaríame ser campeón de España. Sen obsesionarse, Daniel aspira a converterse nun xogador profesional e chegar algún día a poder disputar tamén algún deses prestixiosos torneos que agora segue pola televisión. O tempo o dirá.